Audasa teralles que devolver aos condutores os cartos das peaxes que cobrou durante as obras de ampliación da Ponte de Rande. O Tribunal Supremo acaba de darlle a razón aos usuarios tras anos de litixios. As obras realizadas entre o 2015 e o 2018 provocaran preto dun 100 de atascos de tráfico. A Xunta convocará o ano que ven máis de 1.200 prazas na sanidade pública, case 800 para estabilizar o persoal que traballa en hospitais e centros de saúde. Tamén haberá prazas para reforzar a atención nos PAC. Xa se pode visitar na Cidade da Cultura a exposición sobre Francisco Asorei, unha mostra de 100 esculturas que representan a obra dun dos escultores galegos máis destacados de todos os tempos. Boas noites. Os condutores que sufriron atascos durante as obras da ampliación da Ponte de Rande terán dereito á devolución das peaxes. Unha sentenza do Tribunal Supremo volve darlle a volta a un contencioso iniciado hai máis de 7 anos, Patricia. Sí, é o terceiro xiro de guión a loita entre os usuarios da AP9 e Audasa, a concesionaria da autoestrada. Primeiro foi un xulgado de Pontevedra o que lle deu a razón aos condutores, un fallo que logo corrixiu a Audiencia de Pontevedra que atendeu as razóns da empresa. Agora finalmente o Supremo volve a apoiar as teses dos cidadáns. Hai que lembrar que o litixio remóntase ás obras de ampliación desta Ponte de Rande que duraron entre 2015 e 2018. Daquela provocaron polo menos 81 atascos e incidentes de tráfico. O Supremo di que Audasa tiña que terlle avisado con antelación aos condutores para que estes decidiran se collían autoestrada ou non. Tamén lle reprocha o Supremo á concesionaria que non aplicara algún tipo de desconto ou exención nas peaxes aos damnificados. Primeiro deulles a razón o xulgado do Mercantil de Pontevedra, despois quitoulle a Audiencia Provincial. Agora o Supremo volve a atender a reclamación dos usuarios da AP9 que entre febreiro de 2015 e xuño de 2018 sufriron os efectos das obras de ampliación da Ponte de Rande. A sentenza refírese en concreto a 81 días en que se produciron retencións de especial relevancia. O Alto Tribunal considera abusiva a actuación de Audasa porque non reduciu o prezo aos condutores atrapados naqueles atascos. Una autopista es un contrato mercantil de una prestación de fluidez, rapidez, seguridad. En este caso no se cumplieron. La autopista era insegura, había obras. La autopista era lenta y eso conlleva a que el importe que se ha estado cobrando no tenía derecho Audasa a cobrarlo. O Supremo di ademais que Audasa tiña a obriga de informar das incidencias con antelación suficiente para que o condutor puidese decidir coller ou non a autoestrada. Por ese motivo, obriga a devolver íntegramente as peaxes cobradas. O bien, de forma voluntaria, inicia las devoluciones de los afectados o nosotros, como Asociación de Consumidores, iniciaremos una demanda de ejecución en la cual se podrán adherir todos los afectados que justifiquen los pagos de forma indebida. Non se sabe con certeza cantos usuarios poderán reclamar os cartos. No seu día, 300 condutores acreditaron o pago das peaxes que agora se consideran indebidas. A sentenza é firme. O Goberno Central recoñece o agravio que sofre Galicia ao non contar cun servizo ferroviario de proximidade. Desde o Ministerio de Transportes din que están concluindo un estudo para implantalo. Desde el Ministerio somos plenamente conocedores y conscientes de la sensación de agravio por la realidad específica que tiene el territorio de Galicia al no disponer actualmente efectivamente de un servicio de cercanías. Estamos trabajando en un nuevo marco de políticas de movilidad y transporte público. Nuestro compromiso con esto es firme. O Goberno quítelle importancia á ruptura de Junts co PSOE. Desde a Moncloa manteñen a intención de seguir negociando cos de Puigdemont e reafirman a súa idea de presentar os presupostos. Junts insiste en que a confianza está rota e animan a Sánchez a convocar eleccións. A falta de que a militancia ratifique a ruptura co PSOE, Junts mantén que non hai volta atrás. O pacto de investidura morreu e o Goberno queda nunha situación de extrema fragilidade parlamentaria. Yo creo que la pregunta que nos tenemos que hacer todos es ¿cómo explica el gobierno de Pedro Sánchez que se mantiene en el poder sin poder gobernar? O Goberno de PSOE a pregunta. Desde a Moncloa manteñen a intención de esgotar a legislatura e de seguir negociando con todos os socios de investidura. ¿Qué vamos a hacer? Lo mismo que hemos hecho en la primera mitad de la legislatura y lo mismo que llevamos haciendo desde 2018. Vamos a seguir hasta lo que queda de legislatura, hasta el año 2027. Tampoco infravaloren la capacidad de diálogo y de persuasión que puede tener este gobierno.
Junts non desvela que vai facer a partir de agora no Congreso, pero apunta ao bloqueo. Polo menos polo momento tampouco barallan a posibilidade dunha moción de censura. Pretenden que sexa Pedro Sánchez o que mova ficha. Junts, que tiña todas as olladas en riba esta tarde no Congreso, onde se votaron dúas iniciativas do PSOE, unha para incrementar as multas por estacionar en zonas de discapacidade e outra para regular o uso da palabra cancro no ámbito institucional. En ambos os casos, os de Puigdemont optaron pola abstención. Ambas iniciativas saíron adiante. Votamos ahora. Sen apoios no Congreso, o Goberno ten difícil que saia adiante a reforma xudicial que aprobou hoxe o Consello de Ministros. A norma dalle ao fiscal o papel de investigador penal, que hoxe en día só corresponde aos xuíces de instrucción. O ministro de Presidencia, Félix Bolaños, agarda convencer os grupos políticos para que apoien a reforma. Trabajar, dialogar, esforzarnos por encontrar acuerdos con fuerzas parlamentarias para conseguir mayorías y sacar adelante la agenda legislativa del Gobierno. O Partido Popular considera que a reforma da Lei de Axuizamento Criminal supón un asalto á xustiza. Din que é un intento do Goberno de controlar a acción penal. En las actuales circunstancias, que toda investigación penal en nuestro país pueda quedar a criterio último de Pedro Sánchez es un auténtico peligro democrático. Porque, señorías, ladrillo a ladrillo, reforma a reforma, este Gobierno quiere deconstruir nuestra arquitectura constitucional, todas sus garantías y contrapesos, todos los límites que el poder, para ser democrático, no solo necesita, sino que debe respetar. Ustedes, una vez más, politizan la justicia, es lo que hacen. Y miren, su bagaje parlamentario en esta legislatura en materia de justicia es entre cero y nada. En cambio, su obsesión con el fiscal roza lo patológico. O Partido Socialista admite ante o Supremo que pagou 127.000 euros en efectivo o equipo de Ábalos entre 2017 e 2021. O PSOE admitiu tamén que destinou case 1 millón de euros ao pago de gastos en metálico e defende que eses gastos estiveron xustificados. Afirma o Partido Socialista que Santos Cerdán non sempre presentou follas de liquidación individualizada por cada pagamento. Preocupación na Xunta despois de que Bruxelas lle confirmara que están en risco os fondos destinados a medidas relacionadas co medio ambiente. Son os cartos cos que se pagan axudas para instalar paneis solares, caldeiras eficientes ou para mercar coches eléctricos. Axudas que están en risco porque o Goberno Central non presentou os proxectos en prazo. Galicia non vai sobrada. Galicia necesita fondos para a vivenda, necesita fondos para transporte. Eses cartos están en Europa nunha carpeta chamada Fondo Social para o Clima. A España correspondenlle máis de 6.800 millóns de euros, pero o Goberno non presentou os proxectos a tempo. Esta non é forma de traballar. O prazo remataba o pasado 30 de xuño, confirmoullo nesta carta a Comisión Europea á Xunta. Son cartos que se deben destinar a axudas para instalar paneis solares, cambiar caldeiras, coches eléctricos ou rehabilitar vivendas. Momento caótico. E digo momento caótico porque no ano 2026 hai que empezar a executar estes fondos. E non sabemos o que vai ocorrer. Galicia avanza que vai presentar directamente a Europa os seus proxectos. En total suman máis de 2.000 millóns de euros, a maioría destinados á construción de vivenda. Bruxelas insta o Ministerio a presentar o seu plan canto antes. A Consellería de Sanidade convocará máis de 1.200 prazas para profesionais sanitarios en diferentes especialidades para o vindeiro ano. É a medida estrela de sanidade nos presupostos de 2026. Tamén se manterán os cribados de distintos tipos de cancros, sumando os de próstata e pulmón e ampliando o de cérvix. Certo é que as contas de 2026 recollen un esforzo importantísimo no ámbito da xestión dos recursos humanos, que permitirá a dotación dun total de 1.244 prazas en distintos ámbitos, que suman máis de 40 millóns de euros. Aspiramos, con estas medidas, a tratar de paliar o déficit de profesionais en diversas especialidades, unha situación ante a cal o Goberno de España non acaba de tomar realmente medidas eficaces. No 2026 a Xunta destinará 213 millóns de euros a protexer os montes de Galicia. A conselleira do Medio Rural explicou na Cámara Galega que máis de 75 millóns irán destinados exclusivamente a medidas de prevención contra os incendios. Son 25 máis que no anterior orzamento. En 2026, 75,38 millóns para prevención, 40 para extinción, eses 25 millóns máis para a protección dos núcleos e o apoio aos concellos. É dicir, cada euro está orientado en garantir
un rural máis seguro, equilibrado e preparado. Para facilitar o acceso á vivenda están en marcha as axudas da Xunta destinadas á mocidade. Para equipar o seu fogar, os menores de 36 anos poden pedir 1.500 euros se están de alugueiro e ata 3.000 se compran vivenda. Este ano hai xa 900 beneficiarios deste bono Emancípate e van ser máis porque se amplía o orzamento. Difícil comprar e difícil atopar un alugueiro razoable. As complicacións para acceder á vivenda lastran as posibilidades de emanciparse. É preciso ter axuda para emanciparse e máis agora. Cada día xa está máis complicado, non? Cando antes encontrabas un alquiler entre 300, 400 euros, ahora xa de 450 para arriba. Eu teño agora 34 anos, emancipeime fai un ano, pero non quere dicir que este moi holgado económicamente. A Xunta promoveu o bono de Emancípate para botar unha man aos menores de 36 anos que dean ese paso. Son ata 3.000 euros para axudar a poñer a andar esa nova vida. A dificultade dos primeiros gastos, non, de poder acceder a ese menaxe do hogar, a ese pequeno mobiliario, a esos gastos tamén de notaría ou de rexistro que a veces complican moito os trámites iniciais. Poden pagar gastos como os da mudanza e mercar mobles, electrodomésticos ou artigos para o fogar. O bono serve só para tendas físicas, así que tamén achega o comercio local a estes clientes novos. Son más de compra inmediata, pedirlo por internet, que venir a las tiendas y que nos está haciendo mucho daño. Este primeiro bono Emancípate chegou xa a 900 persoas e van ser máis ata final de ano porque ampliaron o orzamento. Na convocatoria de 2026 destinarán 3 millóns de euros a estas axudas. A Organización de Consumidores e Usuarios denunciou ante a Comisión Europea a taxa de lixo aplicada por concellos españois, entre eles varios galegos. Son Ourense, Lugo e Pontevedra. A OCU considera que o sistema de tarifa fixa contravén un principio europeo que afirma que quen contamina paga. Entende, a máis, que podería vulnerar a normativa en materia de xestión de residuos. Pídelle a Europa que avalíe se se axusta a directiva comunitaria. O xulgado do contencioso administrativo paraliza a moción de censura ao rexedor de Manzaneda impulsada por 2 concelleiros do Partido Popular e 2 exedís do PSOE. O xuíz apreza causas de nulidade na presentación da censura ou non comparecer en persoa 2 dos 4 edís asinantes no momento do rexistro. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia anula o permiso sobre o que se pronunciara favorablemente o Tribunal da Unión Europea para levantar un parque eólico en Mazaricos. O Tribunal estimou o recurso presentado por unha asociación ecoloxista. Argumenta que a declaración de impacto ambiental foi parcial e insuficiente e non analizou os danos que a instalación podía causar en espazos próximos á Rede Natura 2000. A sentenza non é firme, xa que cabe recurso ante o Tribunal Supremo. E hoxe coñecemos os resultados de Abanca e Iberdrola tras os primeiros 9 meses do ano. A eléctrica pechou setembro cun beneficio neto de 5.307 millóns de euros, un 4% menos que no mesmo período do ano pasado. Con todo, mellora as súas previsións para 2025 e apunta a ganancias récord este ano. A entidade financeira rexistrou un beneficio de 670 millóns, un incremento dun 5% respecto a 2024. Moita atención aos maiores de 70 anos que teñan o DNI permanente porque de permanente en realidade ten pouco. Nuns anos haberá que cambialo para adaptalo ao novo DNI común da Unión. Bruxelas, María Calvo. Si, a nova normativa europea elimina os DNI sen data de caducidade, polo que no caso de España, aqueles expedidos como permanentes a maiores de 70 anos perderán a súa validez e deberán renovarse antes de 2031 para adaptarse ao novo modelo europeo de documento de identidade común para todos os Estados membros da Unión, con medidas de seguridade biométricas. Con este novo carné único, Europa quere combater a fraude, reforzar a protección dos datos persoais e facilitar tamén a libre circulación dentro da Unión. O primeiro ministro israelí ordenou esta tarde retomar os ataques no sur de Gaza. Netanyahu acusa a organización terrorista Hamas de violar o alto o fogo. O goberno israelí denuncia a entrega errónea dos restos dun refén. Asegura que corresponden a outro secuestrado. Hamas anunciou que suspende a entrega do cadáver prevista para este martes. Operación a grande escala contra o narcotráfico nas favelas do Río de Xaneiro. Atendan as cifras porque hai máis de 60 mortos e uns 80 detidos. Os enfrontamentos prolongáronse durante horas, con tiroteos continuos e con explosións. Os narcotraficantes montaron barricadas. Esta é a operación máis letal contra o crime organizado da historia do Río de Xaneiro.
O exército dos Estados Unidos matou 14 persoas noutros 4 ataques a supostas narcolanchas. O secretario de Guerra estadounidense explicou que os ataques se produciron en augas internacionais e que deixaron un único supervivente, o que xa están buscando as autoridades mexicanas. E preto dali máxima preocupación no Caribe ante a chegada do chamado furacán do século, Melissa, de categoría 5, a máis alta, con refachos de case 300 km por hora. Tocou terra xa no sueste de Xamaica, deixando chuvias e provocando cortes eléctricos. A Organización Meteorolóxica da ONU espera ali unha situación catastrófica. E queremos que vexan tamén como é estar no interior dos avións cazatormentas que se adentran no ollo do furacán para recompilar datos vitais que non se poden captar desde os satélites. Cuba está tamén na traxectoria de Melissa. Está previsto que o furacán chegue mañá alí á costa cubana. Rosa Conde. O furacán Melissa, un dos máis poderosos da historia do Atlántico, tocou terra no suroeste de Xamaica con ventos próximos aos 300 km por hora. O país sofre fortes refachos, inundacións e marusía ciclónica, mentres as autoridades recoñecen que a infraestructura non está preparada para un fenómeno desta magnitude. A UNICEF estima que máis d'1,5 millón de nenos no Caribe están en risco. Dende aquí, en Miami, o Centro Nacional de Furacáns alerta de que Melissa avanzará cara ao sureste de Cuba e as imaxes captadas polos avións cazatormentas dende o ollo do furacán son sobrecolledoras. A Garda Civil investiga varios menores por un posible caso de acoso escolar no colexio Covaterreña, en Baiona. Os axentes investigan posibles agresións, insultos e humillacións a un alumno de 13 anos por parte de varios compañeiros de 15. A dirección do centro tamén denunciou as pintadas aparecidas nunha parede do centro educativo. A Garda Civil sospeita que poderían ter relación co suposto caso de acoso. Máis detalles do xuízo polo crime de Coia. No banco senta un home que presuntamente matou un coñecido ás portas da súa vivenda. Hoxe declararon os policías que investigaron o caso. Mónica. Sí, segundo día de xuízo aquí na Audiencia de Vigo, no que declararon os policías que participaron na instrucción do caso. Os asentes din que o acusado foi variando a súa versión dos feitos e que non confesou o crime ata que lle comunicaron que estaba detido. Tamén apuntaron que había sangue no marco da porta da súa casa e un rastro de sangue tamén desde a súa porta ata onde estaba o cadáver. A defensa insiste na lexítima defensa, mentres que para a acusación é un asasinato. Mañá será a quenda dos forenses na terceira xornada deste xuízo. Imos xa con máis asuntos, 9 e 13 minutos. Estamos moi pendentes do partido en Negreira, o histórico partido da Copa do Rei ante a Real Sociedade, un encontro que ten a vila paralizada e que bate récord de asistencia. Alejandro. Sí, un partido que comezou hai 13 minutos e polo momento o marcador marca o 0-0. Un partido que se está vivindo con moita emoción, por exemplo, nos bares da localidade, pero tamén no campo, que tivo que ampliar o seu aforo para acoller esos máis de 3.000 espectadores. O Negreira saiu ao campo moi motivado, pero cunha cousa moi clara, que pase o que pase hoxe, pois é un día de moita ilusión para esta localidade. Expectativa era chegar hasta aquí, hoxe pasalo ben, este ambiente, ter este ambiente no campo, ter o campo así. O resultado, home, se xa gana millor, claro, pero moi difícil. Estamos contra un equipo de primeira de Champions, que xogou Champions, ganou ligas. Hai 5 categorías de diferencia. Ilusión, a ilusión non lle gana. O partido hai que disfrutalo, é imposible ganar, pero nunca se perde esperanza. As pantallas nos coches acabaron por desterrar os botóns físicos, pero manipular un dispositivo táctil mentres conducimos fai que non esteamos atentos á estrada. Coches e pantallas, unha sociedade inseparable nos nosos días, unha digitalización que acabou cos botóns físicos e que cambiou a forma de conducir. Tes acceso tanto a Google como os controles para controlar a temperatura do vehículo, podes acceder ao teu teléfono, se queres ir a algún sitio GPS, tes todo. Un coche sen pantallas é inconcebible nos nosos días, pantallas que gañan en presenza e en tamaño. Xestos como poñer a calefacción, subir o volumen ou mesmo cambiar a emisora de radio a través dunha pantalla táctil cada vez son máis comuns. De feito, as pantallas de infoentretemento prácticamente acabaron por desterrar os botóns físicos dos coches, pero estímase que cada un destos xestos, manipular
A pantalla en marcha fai que apartemos a mirada da estrada de 6 a 7 segundos, o que a unha velocidade media de 100 km por hora implicará non ver por onde imos durante 180 metros. As pantallas van ligadas ás distraccións ao volante, ou o que é o mesmo, a primeira causa de accidente mortal nas estradas. A hora de conducir, aprender a dirixir a atención ao verdadeiramente importante é fundamental. A atención selectiva é que nos debemos saber ignorar o que nese momento é irrelevante e darlle importancia ao que realmente é relevante. O manexo das pantallas a veces é estritamente necesario, pero hai que saber cando e se pode manipular esas pantallas. Ante a tentación de deixarnos levar polos estímulos dunha pantalla é necesario actuar. Por iso, desde xaneiro, o organismo que se encarga de puntuar a seguridade dos coches en Europa, EuroNCAP, penalizará os automóviles con poucos botóns físicos. Semana de moito traballo en viveiros e florerías para facer fronte ao aluvión de encargas de Todos os Santos. Levar flores ao cemiterio é un costume moi arraigado e as máis demandadas volven ser o crisantemo e o carabel. Traballos en descanso nos viveiros. Onte xa nos chegou un pedido de flores e hoxe xa nos volveu a chegar porque xa non damos abasto. E aluvión de encargas nas florerías. Estas le gustan, verdad? Me gustan esas, sí. Con orquídeas verdes. Non existen flores de cementerio. Hoxe en día as rosas tamén se poñen no cementerio, as orquídeas, o clavel, margarita, crisantemos, que a verdade a variedade é amplia. Pois son un éxito os crisantemos, como todos os anos. Así como chegan, se están os clientes esperando. Tamén cabe dicir que hai xente que está tendendo a levar plantas que aguanten máis tempo sen regar, para non ter que estar tan preocupados. Somos moi cómodos. A gran maioría é, traio jardinera, levo a feita, solo chego ali, poño e me vou. Digno sector que as flores non subiron de prezo con respecto ao ano pasado. A Abel, por exemplo, está a 10 euros a docena. O crisantemo margarita, un paquete de margarita, pues tamén está en 10 euros. A paniculata, que aí sí que subimos un pouquiño, por sí que ven de Colombia. Haberá flor galega, pero tamén haberá moita flor portuguesa. Pero máis que competencia, igual diría traballo en equipo. É moi difícil dar para toda a produción. A gran maioría ven de fora e do sur, Andalucía, polo clima, máis que nada. Aínda así, Galicia é unha potencia en produción de planta ornamental e flor cortada. Moitas delas lucirán nos cemiterios nun dos momentos de máis vendas do ano para o sector. Galicia e Asturias reforzan a súa alianza para facerlle fronte aos retos do noroeste peninsular. Gloria Varela. Sí, efectivamente, os dous presidentes autonómicos volveron escenificar esta tarde a súa unión para defender tanto en Madrid como en Bruxelas as demandas comuns dos dous territorios. Fixérono aquí en Oviedo na presentación dun libro. Tanto Adrián Barbón como Alfonso Rueda falaron dos lazos históricos de Asturias e de Galicia, da importancia de defender o diálogo por encima das ideoloxías políticas nun escenario, aseguraron, cada vez máis polarizado. Alfonso Rueda dixo que é necesario adaptar o financiamento autonómico ao envellecemento da poboación, defender o sector pesqueiro, liberalizar a AP9 en Galicia e a AP66 aquí en Asturias e tamén potenciar o corredor atlántico de mercadorías, unha infraestructura imprescindible para garantir a competitividade tanto de Galicia como de Asturias como do resto do noroeste peninsular. Esos vínculos estrechos que nos siguen uniendo y hay muchísima relación en muchos temas. Alfonso se acordará de los primeros temas que trabajamos al poco de llegar a la presidencia de la Xunta. Yo hice una visita a Santiago y luego hicimos un encuentro en torno al despoblamiento. El corredor atlántico y lo que nos jugamos ahora mismo para que todo este noroeste, norte, noroeste peninsular no se quede desconectado y sin quitarle nada a nadie, no dejar que los demás crezcan simplemente a costa de que nosotros no lo hagamos. La batalla de las autopistas, en la que estamos ahora, creo que embarcados y con muchísima fuerza también, y pase lo que pase, creo que es algo de justicia. Xa se pode visitar na Cidade da Cultura a exposición sobre Francisco Asorei, un dos escultores galegos máis destacados de todos os tempos. A mostra é un paseo pola obra do Cambadés, a través de 100 pezas, dende imaxes dos seus grandes monumentos ata figuras de escaiola ou cerámica, pasando polas súas esculturas de madeira máis recoñecibles. Estará aberta ata o 5 de abril. Reverencial, o camiño da arte, o traballo da arte. Nos seus talleres en Compostela, Asorei foi unha especie de viaxeiro inmóvil. Percorría un camiño interior, dáballe forma ao mundo ca escultura.
A Sorey, a mí de las cosas que más me han sorprendido es que nunca salió de España. Pero dos libros aprendía solucións escultóricas de calquera recuncho do mundo, como se estivese alí. Iso sí, repetía que o sentido da súa obra entendíase a partir do impacto que lle causou a contemplación do Pórtico da Gloria. Esa mezcla entre, digamos, la dimensión pequeña del taller y lo espectacular de la obra monumental. Una serie de reproducciones de algunos de los monumentos que a Sorey tiene, porque los tiene en todas las grandes ciudades gallegas y en muchos pueblos. Subliñan dende a exposición do Gaiás que a Sorey defendeu os valores propios de Galicia e da educación como ferramenta para a prosperidade do país. Un artista que, sen saír nunca da península, conseguiu ser universal. Historia resumida de como os franceses regalaron unha estatua do tamaño dun edificio de 15 andares aos Estados Unidos, é dicir, a Estatua da Liberdade. A idea era celebrar o centenario do país americano, pero complicouse e chegaron 10 anos tarde. A favor dos franceses hai que dicir que non era fácil. Construíron a estatua nun taller en Francia para despois desmontala e mandala por pezas a Nova York. Primeiro chegaron o brazo dereito e a cabeza, que estiveron expostos mentre remataban en Francia o resto da estatua. Finalmente, unha fragata partiu cas 214 caixas que levaban as pezas restantes. Eiffel, o da torre, fixo a estrutura de ferro que vai por dentro e o corpo da muller con toga está feito de pranchas de cobre. Hai certa polémica sobre quen inspirou a cara da estatua, se a nai do escultor ou unha viúva rica a que coñecera no ambiente artístico. Xulguen vostedes polo parecido. Por fin, tal día como a hoxe, en 1886, inaugurábase un dos maiores símbolos dos Estados Unidos. Boas noites. And fine, I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York if I can